estaba unha ra, ali cu unha pa. Aquí estamos todos. Oxe, mira, Yaúlia. Aquí estamos tomando unhas uvas. As uvas gustanlle moito. E son moi moradiñas. E despois, a tomar unhas sardiñas. Aquí estamos nós, o xeneral da Ulla, e vimos desde Coruña. Aí ven de Coruña, ali fixemos unha festa. E tocando tamén a pandeireta. Hai que tocando a pandeireta. Nos tamén tocamos. Tamén nos limpamos con unha servilleta. Hai con unha servilleta, coa servilleta do bar.